Boas, Alba e eu imos falar sobre o Tameirón, que é unha aldea da Gudiña, na comarca de Viana. Principalmente nesta aldea vívese da agricultura e da gandería. A media de idade dos nosos habitantes é de 65 anos. Temos un porcentaxe de persoas novas dun 2%, entre 40 de mediana idade entre 40 e 60 anos, un 40% dos habitantes, e maiores de 60 anos temos un 58% de habitantes. E o grado de ocupación das casas da nosa aldea, temos un número total de 70 casas e un número total de poboación de 130, e temos un grado de ocupación dun 80%. Agora imos falar sobre o sector primario. Con respecto á agricultura, os tipos de cultivo presentes son o millo, o centeo, o trigo, patacas e hortalizas. Podería darse o cultivo para a explotación de forraxe ou venta de cereais, xa que o terreo da aldea é favorable para este tipo de cultivo. E o terreo que hai na aldea é moi variado. Temos monte, val, chaira, terreo pétreo. En canto á gandería, temos moita gandería, xa que é unha fonte principal de traballo na aldea. E o tipo de ganado que temos é un ganado bovino, ovino, porcino e caprino. Aínda que tamén hai un conxunto de leiras no que se podería porse praderío e así traer outra especie de ganado, como é o equino ou o cunícula. Tamén temos moito sitio para por granxas e beneficiar a estas novo ganado. Temos o ganadería extensiva maioritariamente e unha ganadería intensiva, anda que é minoritariamente. En canto á silvicultura, os tipos de árbores que hai na aldea son maioritariamente os castiñeiros, xa que é un lugar onde hai moita castaña, e tamén carballos. Ademais, hai freixos, bidueiros, amieiros e piñeiros. Habería que incentivar a plantación de carballeiras e soutos de castiñeiros. Por outro lado, das apicultura. Na aldea hai colmeas para mel, xa que unhas poucas persoas se dedican a isto. Agora pasaremos a falar sobre o sector secundario. Por desgraza, na aldea non existe ningún tipo de industria, aínda que está en vigor a construcción de infraestructuras de placas solares. As industrias que se poderían dar na aldea son, por exemplo, a alimentaria, para aproveitar os produtos do sector primario, a industria do metal, a industria química, a da construcción ou a artesanía. En canto ao sector terciario, non comercio, temos tendas e establecementos nos que se poden comprar produtos para a hixiene e alimentos para o consumo propio. Ademais, contamos con 2 bares. Poderíamos pôr tendas de roupa, zapaterías e algún que outro restaurante. Non sería rentable formar unha escola ou un médico, xa que a aldea encontrase a 10 minutos do seu concello, a Gudiña, donde se ofrecen estes servicios. O que si poderíamos ter é un transporte para poder desplazarnos, aínda que si temos un autobús para os poucos rapaces da aldea que van á escola. Si podería haber transportistas que sacasen o producido ou elaborado na nosa aldea se tuveramos industria. En canto ao turismo, non temos. Hai casonas que adaptarían ben para establecer casas rurais para atraer a xente. Tamén podería haber senderismos, xa que o terreo é favorable e o paisaxe é moi bonito. Aínda que si se sabe que pasa o Camiño de Santiago pola zoa. Ademais, contamos con unha romería no verán, na que se come ao aire libre entre os castiñeiros da entrada do pobo e disfrútase dunha xornada de comida e festa. Poderíamos pôr, en canto a vivenda, incentivos que se poderían dar para animar a asentar a poboación, como os arrendementos de fincas a coste cero para a explotación gandeiras e os alugueres significativos de baixo custo para incentivar a chegada de xente nova con ganas de establecerse na poboación. En canto á cultura, contamos con un pabellón multiusos. Utilizamos para celebracións como os carnavais ou reis, donde casi todas as persoas do pobo e de arredores se concentran ali durante estas xornadas de festa e disfrutan de comida, bailes e xogos grupais. Tamén se celebran festas en honor ao santo do pobo ali. Outra función deste lugar é de ocio para os cativos que veñen no verán para poder realizar calquer tipo de xogo. En suma,
A pesar de que na aldea non hai industria, o sector primario está bastante ben desenvolto e o sector servizos é moi variado.